tal e como sabedes, en outubro, no pleno de outubro, Carlos subiu o IBI un 15%. Era o imposto que lle quedaba por subir, despois de ter subido todos os impostos que temos no Concello. E ese era o imposto que para ele era intocable. Ao final tivo que subilo. É tan importante a medida que Carlos vai parroquia por parroquia contando que el non tivo a culpa da subida do IBI, que foi cousas de cousas externas a él. Bueno, vou facer un relato alternativo, o relato de Carlos. Dende que Carlos está no Concello, o Concello ten unha débeda agora mesmo, teóricamente, de 1.600.000 euros. Xa o veremos, porque o ano pasado era de 2 millóns. Ten que devolver 1.100.000 euros á Deputación, que decía que non ia devolver, e vaise devolver. Como se vai a devolver? Pola vía de non ingresar cada ano 100.000 euros. Como Carlos non quiso tocar o pexón, nin quiso modificar o plan de transporte urbano, de feito cedeullo a súa construcción a xente de Teo, este ano perdemos os 5.000 habitantes. Polo tanto, deixamos de ingresar entre 150 e 200.000 euros anuais. O Concello de Vedra, se quere rehabilitar o centro de día despois da zanganada que nos fixo durante 15 anos, ten que poñer encima da mesa 125.000 euros, porque a Consellería financia a rehabilitación, teóricamente, que non aparece nos orzamentos da Xunta, pero teóricamente, se teño que fiarme de Carlos, despois de todo o que leva mentido, pois podemos fiarnos de que unha cousa tan importante se rehabilite. Hai que poñer 125.000 euros, porque a Consellería pon 80%, pero 20% ten que poñelo Vedra. E igual pasa co centro de día, se quere acometer a construcción. Ese é o relato real. Por eso temos problemas e hai que subir o IBI. Non é culpa do SAF, nin é culpa dos maiores, nin é culpa dos servicios sociales que dá Vedra, que son prácticamente os mesmos que dá calquera outro concello. Sin máis, un concello como Boqueixón, que está como estaremos nós o ano que ven, por debaixo dos 5.000 habitantes, ten superávit, ten todo o alcantarillado feito, ten todo o saneamento feito, ten os mesmos servicios, o mismo SAF que nós, non ten ningún problema. É un problema de xestión. E nada máis. Un saludo e gracias por atendernos.